grupo tiña algún tema pendente. Realmente que nun período tan difícil como que estamos a vivir. Realmente por la sucesión de procesos electorales, tenemos agora a vuelta da esquina, tenemos unha xente do Parlamento, por lo tanto, con participación do Grupo Popular, é moi importante que a da Lei do Sol, como consecuencia de casi 500, 490 en pleno. E posiblemente non lle vaya a dar ningún gran titular, que non sea o gran titular que todos vostedes esperan, é que o presidente escoitou ao grupo e o grupo pois considerou que a persona máis adecuada para ser o novo portavoz era o amigo Pedro Puy. E foi, ademais, pois quizá ese sí sea o titular, por unanimidade dos 38 diputados. E non a unanimidade expresada como o apoio á decisión, sino que todos e cada un dos diputados coincidiron en que a persona que debía ser o novo portavoz do grupo era o compañeiro Pedro Puy Fraga. Eu teño un sentimento amargo por unha banda, dado que Manolo Ruiz deixa o posto de portavoz. Manolo Ruiz, dentro do grupo, máis aló mesmo da función de portavoz, é unha institución, dado que o parlamentario que temos con maior experiencia. E vostedes saben que se hai unha institución na que a experiencia é fundamental, é un valor, un activo que se incorpora ás persoas ou vivir distintas situacións parlamentarias, esa institución é precisamente o Parlamento. E o sentimento 12 ven fundamentalmente derivado do feito que acaba de expresar Manolo, que a miña designación, a miña elección como portavoz, conta co apoio do conxunto do grupo. Eu creo que... no medio del mundo, que no me chama la frente.